A Dirección Xeral de Patrimonio emitiu en xaneiro un informe desfavorable ao proxecto de construción dunha pasarela cuberta na Ponte de San Lázaro. Dende entón, o equipo redactor mantivo varias xuntanzas para consensuar os criterios das modificacións que poderían estar listas de cara ao mes de maio para poder someter novamente o proxecto ao ditame da Comisión de Patrimonio. Esperamos que esa proposta poida someterse á consideración da Comisión de Patrimonio no mes de maio, que a partir de aí o teña autorización e, dado que xa tiña unha parte da consignación no orzamento, o que se faría sería completar esa consignación no exercicio 2018. Esperamos que unha vez que se obteña autorización de patrimonio poda iniciarse a licitación das obras e ao longo dos meses finais do 2018, principios do 2019, que poda executarse a obra e que poda estar en servicio. O principal obxectivo desta actuación é mellorar a conectividade entre o barrio de San Lázaro e o casco histórico. Aumentaríase a sección longitudinal da ponte para favorecer o xiro dos vehículos e desplazaríase o tránsito de peóns aos laterais. O que se pretende é que se coloque unha estrutura que permita mellorar a conectividade entre o barrio de San Lázaro e o casco histórico. Esa pasarela cuberta plantéxase con unhas actuacións sobre a ponte actual, unhas actuacións que mellorarían a sección longitudinal da ponte, mellorando os radios de xiro e ao mesmo tempo desplazando o tránsito de peatóns aos laterais desa ponte. Eso, por unha parte, facilitaría os radios de xiro de autobuses e determinados camións e ao mesmo tempo permitiría que os viandantes, os peatóns, poidan pasar hacia a zona de San Lázaro e de San Lázaro ao casco histórico nunhas condicións de maior abrigo, protegidos da choiva e tamén entendemos que supón unha mellora estética importante e, sobre todo, a integración do barrio de San Lázaro co casco histórico. Esta obra, sumada á mellora das beirarrúas prevista na Avenida da República Argentina, así como outras actuacións en materia de accesibilidade, suporán unha importante mellora no barrio de San Lázaro, favorecendo a súa integración no casco da vila.